O que é máis importante e o que vemos é que ten que haber un impulso social, ambiental, económico á comarca de Valdeorras e que a administración da Xunta ten que actuar, porque realmente parece que teñen a Valdeorras pouco menos que fora do país, porque non se acordan absolutamente para nada desde os orzamentos da Xunta desta comarca e de feito non aparece reflexida prácticamente ninguna inversión nesta comarca, nin inversión, nin a nivel de servicios públicos como o tema sanitario. Nos entendemos, hai unha partida de 4 millóns de euros, pero nos entendemos de que, según o orzamento que manexan desde o que dicen que vai costar esa obra, porque non está ni siquiera, a pesar de que houve un acordo no ano 24 de que este ano tiña que iniciarse os trámites para sacar a concurso esa obra, ni siquiera se redactou o proxecto. Entón, según as informacións que saca a Xunta, esa obra vale sobre 15 millóns de euros. Entón, se tes unha partida de 4 para o ano que ven, o que significa que non se vai iniciar a obra para o ano que ven, porque con 4 millóns non vai poder facer esa obra, nin iniciala prácticamente, nin sacala a concurso. Entón, danos a sensación de que é outra vez máis propaganda e máis, de alguna forma, mandar á población unha serie de informacións que non se convirten en realidade, é dicir, unha propaganda para seguir avanzando con esa propaganda. E por falase das infraestructuras de Valdeorras, que son moi necesarias e que son fundamentais, como é a Nacional 120 ou que dependen do Estado, pero a Xunta tampouco cumple con Valdeorras, e esta é fundamental porque realmente esa estrada ten un tráfico que todos sabemos que é moi grande para unha estrada que ten unhas capacidades como se fora de montaña entre zonas de pouco tránsito. Entón, nos metemos unha emenda de que haxa 10 millóns de euros para empezar as obras realmente no ano 26, porque iso xa, de feito, é un acordo do Parlamento Galego. Particularizadas non hai, entón, nos máis que a inversións en obras que tamén son necesarias, nos o que queremos é que haxa servicios no hospital, e sobre todo nas especialidades. E aí temos o tema de neumoloxía, o tema de pediatría, o tema de no que pasou os últimos días o tema das persoas que podan, das mamografías, todas as persoas, as mulleres sobre todo, que podan sufrir ese problema e que teñen que ter ese servicio de radioloxía moi efectivo e que tampouco se está. E xa a última que foron as incubadoras, é dicir, que todo eso é un pouco a decadencia deste hospital que deixan caer e que están deixando ir na costa abaixo, que parece que o queren convertir máis que nun hospital nun centro de saúde ou nun PAC, máis que un hospital. Entón, desde logo, a población de Valdeorras dixo claramente, berrou alto e claro o pasado fin de semana, dicindo que queren un hospital, que queren servicios sanitarios adecuados nesta comarca, que merece por población e porque realmente aglutina un montón de concellos, 14, e aparte unha población en torno a 30.000 habitantes que necesitan eses servicios sanitarios ao que teñen dereito.